que facer un cartel do Botelo. Con Botelo. Con un Botelo, lóxicamente, non? Lóxicamente. Pero como imaginades? Cal foi o cartel que máis vos gustou do Botelo nas 23 edicións que levamos? Incluso. Ui, Non me contáis nada. Estáis preparados? Preparadas? sí. Este Este é moi chulo. é o cartel que fixera da Vila hai... Pois eu creo que fora no 2016, me parece, no 16 ou no 17. É un dos cartéis máis icónicos, no? que ten a festa do Botelo. Este ano quixemos recuperalo, xa vedes aí, xa está velliño, no? O cartel ese que fixera da Vila xa está velliño, e quixemos recuperar esta boteleira, no? que ten aí o Botelo explícito, aínda non me apetece, pero quixemos recuperar. Agora si me sento, aquí tedes tamén os signos do Botelo, que temos dous. Isto, si queredes, collédelo, o identificativo das xornadas, que iso é outra noticia. Agora imos coa festa, unha das festas máis importantes do barco, xunto coas festas do Cristo, e unha das festas gastronómicas tamén máis importantes de Valdeorras. Estamos na 23 edición da festa do Botelo. Sabedes que a pandemia fixo mella en moitas cousas e tamén, lóxicamente, afectou a festa do Botelo. Si non tivese ocorrido sería 25, pero temos que restar eses 2 anos que non tivemos festa. A festa do Botelo será o sábado 18 de xaneiro, como todos os anos, porque a festa do Botelo sempre se leva a cabo o terceiro sábado de xaneiro, e o que presentamos hoxe pois é un programa de actividades de todo tipo, culturais, lúdicas, etcétera, que conforman esta festa do Botelo. Como sabedes, unha das actividades que máis expectativas xeneran é a venda de entradas. Xa nos últimos anos o día da venda das entradas xa é como se dixéramos unha prefesta. A xente, hai incluso persoas que non se deitan esa noite para poder facer cola, e ese evento será o día 11, o sábado 11 de xaneiro no Teatro Laurol. Como novidade, este ano temos un concerto pre-festa do Botelo e un concerto única, exclusivamente centrado nesta festa do Botelo, que os encargados de facer ese concerto será o Orfeón Valdeorrés. É unha das novidades que temos este ano, porque normalmente ese concerto non se levaba, e este será o primeiro concerto festa do Botelo. Despois, como todos os anos, temos música, temos cine, temos teatro, e como non temos pregoeiro e mención de honra, que son outras 2 segredos mellor gardados. A veces comentámoslle a Ana que ela é a súa primeira festa do Botelo. Hai unha publicidade que fixera Víctor Miranda hai anos para o Centro Comercial Aberto de Aiba, creo que eran os dous, onde nos xa o verás na festa, porque é unha imaxe dun Botelo enorme, e a lenda que ten esa pancarta é o segredo mellor gardado, non? O Botelo, como é un embutido que pecha o seu contido, o segredo mellor gardado da festa do Botelo é do Botelo é o que leva dentro, pero da festa do Botelo o segredo mellor gardado son esas dúas persoas. O pregoeiro deste ano será David Amor. E por que David Amor? Pois porque nos apetecía traer David Amor. Sempre ven a Valdeorras, e a verdade é que sempre é un éxito a súa estancia aquí, xa sexa como presentador, xa sexa como monologuista, e este ano se estrea como actor.
porque ten unha obra de teatro, a primeira que fai, que se titula Go Home, e que estará acompañado de outro gran actor e humorista galego que é Josito Porto. Entón, eles estarán o venres no Teatro Laura Olmas ás 9 da noite. O que queira pode conseguir as entradas xa en Toni Son, como todas as entradas de teatro, e o día seguinte David Amor será o encargado de dar o pregón da Festa do Botelo. E outra dos segredos mellores gardados é a mención de honra, que normalmente e isto tamén dirixirá a Ana, que é a novata, non vos xa sodes todos uns periodistas especializados, sobre todo en festas de Botelo. A mención de honra se lle dá a aquela persoa que ten relación ou co mundo da restauración, da hostelería, do viño, etc. E que este ano recae sobre Virginia A. do Bambú. Virginia A. do Bambú é unha persoa que, aparte de facer unhas tortillas moi ricas, que levan moitos anos facendo tortillas e bocatas a todos os que trasnoitan e rematan ese sábado noite no seu establecemento, porque é un dos primeiros que abría e que abre no Barco esa noite do sábado, que abre ás 6 da mañá, e iso hai que valoralo e hai que recoñecelo. E ademais, a festa do Botelo, porque normalmente cando ven alguén de fora, o que lle chama a atención da festa do Botelo é que hai moita xuventude. Di, que as festas gastronómicas normalmente se relacionan con xente de mediana idade, como a nós, pero chama a atención de que na festa do Botelo hai moita xuventude, e a xuventude é a que acode a ese establecemento hosteleiro a comerse os bocatas, a tomarse a última ou o café para refrescar un pouquiño esa noite de excesos. E despois outra tamén dos segredos gardados é ese concerto pos-festa do Botelo que se fai o domingo e que este ano o vai dar Budiño co seu último traballo. Cando nós tiñamos contratado agora xa vai presentar outro, pero este é o que ven presentar na Festa do Botelo, que é Brancavela, e que esperemos que tamén sexa do agrado de todo o público. E ademais Budiño hai moito tempo que non ven o Barco, e sempre queremos que sexa unha figura do panorama musical galego, que iso é o polo menos en galego. Como sempre, tamén haberá cantos de taberna, haberá o xantar popular, lóxicamente no pabillón de Carabagueiros, que dará cabida a 1.350 persoas, 1.150 entradas que serán sacadas a venda con un prezo de 25 euros, igual que o ano pasado, e pouco máis. Non sei se tedes algunha pregunta.